difícil ser profeta na súa terra, moi complicado. Eu, afortunadamente, como levo 32 anos de oficio no mundo do viño, pois xa non podo chegar a máis. É dicir, o colafón meu tiña razón Margarida, aquí remato. Aquí remato. Non porque pense morrer, non van por aí os tiros, pero xa que máis podo facer. É dicir, xa non teño todos os premios he percorrido e vou seguir percorrendo máis de 40 países vitícolas do mundo, teño 2 espacios de radio, dicir, non podo facer, non podo conseguir. Fixérome unha homenaxe anterior a isto, para min é unha homenaxe, fixérome en Madrid, e a primeira homenaxe que me fixo no mundo do viño fixome en Portugal. Vedes como non é doado ser profeta na propia terra, é complicadísimo. Pero vos o fixedes de maravilla, é dicir, o exemplo foi tanto co homenaxe, a persoa que o quere, que realmente o necesita, que o necesita porque necesitamos sentirnos queridos con a nosa xente, é fundamental, se non parece que estamos perdendo tempo. A mí se ve perfectamente que era unha muller que disfruta do seu traballo. Eu fui un hosteleiro, de feito, eu vin aquí, bueno, vou contar todo isto para que non pensedes que só son unha cara bonita e un corpo para o deseo, de acordo? Dicir, hai detrás unha persoa que sinte, padece e disfruta. Non, porque a veces isto leva a erro, moitas veces. Non é coña, non sei como sentides vos, pero me sinto así. Pero vou a retomar hai 32 anos que, coñezo a Valdeorras algo máis, non? Pero hai 32 anos empecé a traballar no mundo do viño. E as primeiras adegas que visitei eu en Galicia, as primeiras adegas onde puxen os pés, foron aquí en Valdeorras. Como bon coruño, evidentemente xa iba aos chiringuitos que se montan en Betanzos, para ali non lle chamamos, como lle chaman as Rías Baixas, ali abre, colgamos o loureiro e pechámoslo, non? Que, por certo, a raíz dese tiven tamén que conocer. Daquelas non existía almas, pero sí existía alcacense, non? É dicir, os problemas todos que arrastro a hora do estómago o ten a culpa o viño de Betanzos. Por certo, son pregoeiro de Betanzos, cuidado, que non me haya tapado de pensar. Pero, quero dicir, aqueles viños, retomemos e volvamos todos un poquinho. Pois a primeira vez que vin aquí, porque eu, cando montei a vinoteca, a primeira vinoteca de Coruña, hai 32 anos, falo de memoria, igual que son 31, o viño que máis vendíamos nos ali era Godello. E Godello do barco. Evidentemente non había máis Godello que do barco. E tampouco había tanto Godello no barco. Non había tanto Godello no barco. Entón vin porque quería, daquelas levábase moito que nas viñotecas tuviéramos os viños da casa, por decirlo de alguna maneira, non? Pero eu buscaba, dentro dunha viñoteca, buscaba a excelencia, que é o que creo que hai que buscar sempre en esta vida. Se non buscamos a excelencia, estamos equivocados. Teño un bo amigo de Madrid que referíndose ao que facemos nós, o meu fillo, a empresa, que é unha empresa moi catima, moi pequena, di que somos uns artesáns, non? É dicir, na vida creo que hai que ser un artesán, non? Eu son feliz, eu non xogo a quiniela, ni a lotería, ni a nada deso, porque creo que non o preciso, porque son feliz co que teño. Certo é tamén que a miña muller di que estou incapacitado para ganar cartos. Non lle falta razón, pero son feliz. Entón, é dicir, a felicidade chegase primeiro deseando ben a todo o mundo, na medida do posible. Se algún fillo de puta que coñezo que non lle deseo o mellor, depois falaremos desto, e depois tratando constantemente de facer cada día ser un poquinho mellor persoa e facer un poquinho mellor o seu traballo. Eu me sinto moi orgulloso de todo o que viña facendo. Entón, aquela visita que fixe ás bodegas, 6 bodegas, dúas delas cooperativas. Vou decir os nomes. As dúas cooperativas, obvio, a Tapada, Joaquín Rebolledo, levo 4, me faltan 2, Medorras e os 5 irmáns. 3 desas xa non existen. Estamos de acordo? E 2 delas non me deixaron entrar. Ahora cada un que empece, os que teñan máis idade, os que me coñezan, os que sepan un poquinho máis deste do mundo do viño, seguramente estén na cabeciña dándolle unha volta a ver onde non o deixaron entrar. Non me deixaron entrar non por ser eu, que o entendo, senón porque daquelas vai vir esta aquí a ver que facemos o que demais. Isto ven a colación de que estamos en un momento
estamos en un momento en que o viño necesita de outras ferramentas, non solamente destas que temos, non? Entón, de onde está plantada. Eso é a hostia, O sea, facendo ben, sin facer trampas, non facendo moitísima intervención, pódese saber se está plantado en un suelo granítico, pódese saber se está en un suelo pizarroso, pódese saber se está máis cerca dos 600 ou máis cerca dos 300 metros. Eso pensade que é a hostia. Está falando de vos. Moitas veces as adegas gustalle falar do enólogo, gustalle falar deles mesmos. O importante é a vide. É capaz de falar de nós, de vos e de min. Eu non son de Valdeorras, pero síntome. Por qué? Porque disfruto de Valdeorras. Disfruto de ese traballo enorme que está facendo. E temos algo que en estos momentos anela e desexa medio mundo. A bodega. Outro día, nun periódico, unha rapaza, pódese dicir que unha rapaza non o fixo ben? Sí, non me levades preso. Vale, cojonudo. Cuidado que me viño arriba, Pois unha rapaza escribía de decir que estaba harta da godellitis. Por el amor de Dios. Hai 30 anos, na miña casa era o viño por excelencia. Por qué? Era moi sinxelo. Entraba xente por a porta. Daquelas a uva de moda que marcaba tendencia, o postmodernismo que facía que siguen facendo as vinotecas e todo o mundo, falaban todas de Caíño. Caíño en Galicia é un caixón desastre. Calquer cousa que tinta non sabes que é Caíño, porque hai un montón de Caíños, un erro enorme. Eu, sin embargo, entraba alguén pola porta e decía, un godello. Sobraba decir Valdeorras porque non había máis posibilidades que fora daqui de Valdeorras. Para que si un buscaba un godello de calidade. Entón, polo tanto, aí estaba ese primer inicio que teño eu con esa variedade. Pequeno, como un bimbo, difícil de doblar, pero con ese tono de voz tan pequeniño, ¿no? Que apenas era un susurro. E os 20 rapaces detrás, calados, a sensación do flautista da Amelín. Eu teño unha imaxen de atrás, vendo aquelo, e dixen, o que non consigue este home, non consigue Valdeorras, non o consigue ninguén. Domesticou aquelas bestas. Por lo tanto, o meu agradecemento ao nombre do viño tamén a comarca de Valdeorras. Como aquelo funcionou ben, me vin arriba e automáticamente empecé a traer grupos de xente en autobús. A ver, isto que agora fai a Xunta e que leva moreas de vellos dun lado para outro, pois empecé a facerlo, o facía con xente de distintas edades, os coruños e os de Oleiros. Por certo, os de Oleiros son moi interesantes, que o concello con maior renta per cápita de toda Galicia e unha das máis altas de España, que todos os anos, ou prácticamente todos os anos, este ano repetimos, os veño a traer aquí. Pois viñamos con autobús. Ainda estaba daquelas, as primeiras veces estaba o anterior alcalde. Recordo que eu, hai anos, chegaba co autobús, non se facía aí a feira, facíase aquí ao lado. Chegábamos co autobús e viña un coche da Policía Municipal a escoltarnos para parar xusto diante da feira e viña o alcalde a saludarme. Para min foi a hostia. E para os que viñan comigo, dixeron, hostia, pois igual Bodín ten algo de mando en plaza. Decir, bueno, pues a raíz de eso empezou o enoturismo, non decido de coña, porque depois empezamos a decir, non había isto que hoxe é normal, isto que pasa, que se fai, que temos aquí o responsable das portas abertas, das adegas, eso que é común, eso que funciona, eso que parte do futuro, por non decir o presente. O enoturismo é o 20 tantos % en momentos de crisis que vamos a falar ahora en breve del. Xa levo 2 avisos que vou falar da crisis. Pois ali tamén surde ese vínculo potente, poderoso, é magnífico, porque é un altavoz da hostia. A mellor botella de vino que se vendida, a mellor con diferencia non é a que recomenda o sumiller ou o periodista prestixioso, é mentira. A mellor botella do mundo vendida sempre aquel que a compra na bodega, a compra dentro da bodega, visitando a bodega e despois a leva a unha mesa. Ese é o mellor vendedor de viños que podamos ter, con moitísima diferencia. Por lo tanto, ese a nivel mundial, insisto, falando da nivel mundial.
Hai 2 anos, como digo, estiven en máis de 40 países vitícolas do mundo. Vitícolas, de produción de viño. Un dos destinos que ia por antonomasia, que tiña na cabeza ben metido, era Nueva Zelanda e Australia. Os citos dous xuntos porque xa que vas para ali, vas a un e vas a outro. É dicir, non porque son distintos, pero teñen algo en común. Se estaba a producir unha milagre con Nueva Zelanda. A milagre, tal milagre foi que de repente, hai apenas un ano, o presidente actual de aquel momento de OIV, que é o organismo que engloba todo o mundo do viño a nivel mundial, pois era neozelandés, non? E por que era neozelandés? E por que había conseguido Nueva Zelanda que os seus viños tuveran unha rentabilidade máis altas que o resto do mundo e subindo? Porque todos conocemos o prestixio de Francia. Todos conocíamos, que me sinto moi extremadamente orgulloso, e que xa o vin que o copiaron e dixeron máis de alguna vez, o de Gran Cru da Godello. Si todos queren facer o sistema piramidal, os godellos de aquí son imbatibles, que diría o presidente do goberno. Como seu choletón, é dicir, os godellos de Valdeorras son imbatibles. Hemos probado godellos en moitísimos sitios, pero os godellos de Valdeorras son imbatibles. Totalmente imbatibles, con a particularidade que ainda por encima transmiten eso. Seguindo avanzando un pouco co que veño facendo, co que fixen e que sigo facendo, cando traía toda aquela xente aquí, xa en 3 ocasións, a última foi este ano, pero 2 veces antes, desde dábamos de regalo de agasallo a que están en Valdeorras. O que hai que vender é territorio. E quen poder maior dibuixar o territorio é, en este caso, a Breda de Godello. Pero cando me plantexaba isto, que eso está na variedade onde tes un clima como que tes aquí, senón eso non existe. Por lo tanto, non solamente está dicindo son godellos, senón te está dicindo algo máis, te está dicindo se foi un ano cálido ou un ano con choiva. Eso é acojonante, é capaz de eso. Entón, eso nunca é un defecto. Bueno, pois eles decían de que tiñan ese amargo e que era unha variedade que tiña ese amargo, decían en Madrid. É como cando din, no, é que a mí os grelos teño que... Sabedes o que son os grelos? E me din, no, é que hai que blanquealos. A ver, se non te gustan os grelos, non pidas grelos, hostia, pides repolo, joder. Pero non compliques, é que, joder, non podemos viños... Que ainda que fora un año malo ou un ano bon, os viños sempre estaban perfectos, prácticamente. Pero perfectos de excelencia. Eu non entendía onde estaba aquilo. Eran viños tintos, ademais. Eran viños tintos. Pero eran viños moi baratos, porque eu tamén se deixa levar cando ve o precio do viño, pois te pos máis firme, non? Ante un viño caro, pois, coño, pois igual estou eu mal ese día. Había unha tanda de viños tintos, con moito cor, con moita capa, eran anos tamén onde se estaba moi de moda ese tipo de viños que puntuábamos polas nubes. A mí me chiflaban e automáticamente chamaba o adegueiro e os precios eran baratísimos, tirados, non? Eran garrachas tintureiras, vale? Ao principio había moi pouquiñas, te podo falar de 4, logo foron 9, logo foron 13, logo foi tanto, non? Entón, cando probamos todo isto, e me dixen, pero se isto é unha maravilla, joder. Se o que temos aquí é unha maravilla. Porque Galicia non ten viñas bellas, ten cepas bellas, pero non ten viñas bellas. As viñas máis bellas de toda Galicia están aquí. As pouquiñas que quedan, é dicir, e logo cepas soltas, non? Entón, automáticamente, dixen, frena. E aí me poño en contacto cos rapaces do SIRI. E digo, mira, o Consello Regulador, que aquelo empeza a funcionar e depois todo aquel que tiña garracha tintureira xa empezaba a meterse. Aí acabamos porque empezaches a usar garrachas tintoreiras de zonas de valle, donde o rendimiento era alto, nada. Aquella esencia, esas poucas que quedan por aí por los laterales, eso é unha maravilla. Ademais, os romanos estiveron aquí, non sei se hai 2000 ou hai 1900 anos, estiveron aquí. A garracha leva menos, leva 100 e pico de anos. Pero eu estou seguro que hai 100 e pico de anos, a xente que estaba aquí vivindo, dixo, a mencía está ben, pero faltalle algo para o botelo. E aí nace
esas garnachas cintureiras que tedes aquí, con ese botelo, que eso é unha armonía de dioses. Eso sí que é unha armonía de dioses. Vou a ir rematando. Vivimos tempos malos do mundo do viño. Se vai poñer peor, moitísimo peor, creerme, moitísimo peor. Porque non son como a pitonisa, vale? Eu tamén leo. Presto moitísima atención, non? E hai tempo, e nós sempre hemos apostado polo blanco. De feito, comentaba antes desto, non? E levo anos dicindo, eu recordo, non vou dar o nome de Bategueiro, que un ano gana na feira o seu branco, bueno, seguindo ca broma do outro, era na rúa, a feira que era na rúa. Entón gana no branco, e me di, vou arrancar todo o tinto e vou apostar por o branco, o teño clarísimo, Luís. Bueno, publicitario que teño. Eso é acertadísimo. Esos viños de aquí non ten que aparecer un youtuber con cara aí haciendo gestitos e muecas e tatuajes hasta en el colodrillo, non. Ten que aparecer esas más desos homes traballando, falando da viña, entendendo ese linguaxe, non? Porque vamos a ter que vender menos viño. Pero para poderlo poñer en valor, ten que estar algo detrás. E o que ten que estar detrás é unha realidade. Unha realidade que tedes. Os demais non a teñen. Os demais teñen que andar inventando. Inventando que piso cos pés, ou inventando que ao final non hai un patrimonio escrito durante 2000 anos como tedes aquí con todas esas vales. E isto está mal e se vai a poñer peor. Antes decía o rei do botelo, decía que era vegano. El tirano del mundo bebe Coca-Cola. Bebe Coca-Cola y toma hamburguesas. A ver si está aí el problema. Aldea dos galaicos. Non dos galos, senón dos galaicos. Rato que algúns xa me están dicindo vai acabando, o que imos facer dentro de ese bandullo coas carnes de todos os porcos que vemos por aí que veñen de fora que non damos abastecido, con todos os viños que temos na comarca, de eso é do que nos temos que sentir orgulloso. E que non os temblen as pernas. Hai que beber viño, hai que comer botelo. E agora sí que xa vou a rematar. Pero quero decir unha cousa antes de rematar. E la última, é de ben nacidos comer botelo e non cocido.